Boas tardes a todos, son Miguel Alejos, estou na directiva da Asociación de Empresarios do Valmiñor, no sector da construción. Acompáñame Pepe Quintas, que o conocedes por ten un almacén aquí en Gondomar, e nos preguntan sobre os plans xerales, e que opinamos nós e como nos influyen a nós a súa aprobación ou non. Está clarísimo, mentre non teñamos plan, aquí non se come unha rosquilla, está todo moi paralizado, sabedes que ahora isto non hai unha obra e os plans non axudan en nada da maneira que están. Ademais xa do ordenamento municipal, de que ten que ter un plan un municipio porque non se entende sin el. No noso caso nos influye máis directamente porque traballamos e vivimos da construcción. Sin plan non se edifica. Principalmente aquí en Gondomar, que hai algunhas licencias de obra que se podían ir dando, é un pouco desastre. Tiñan que poñerse un pouco de acordo todos, porque este é un tema que tiña que estar por encima dos intereses partidistas. Non sei, nós sabíamos fai tempo, bueno, pois dado a nosa opinión sobre que os plans o mellor debería habelos feito a Xunta, porque nos concellos é difícil leválos adiante, pois porque a xente se cabrea, polas presións, pola falta de valor a veces dos propios políticos, e polos intereses moitas veces personales dos partidos ou dos que están ao frente dos partidos. En casos como este, en casos concretos como do plan, iso tiña que estar superado, iso non se podía consentir. Ao final, bueno, non é culpa só dos políticos, nós, quen votamos os políticos somos nós. Se nós nos uníramos un pouco e fixéramos algo máis de forza, tamén podíamos darlle para diante. Non sei, é un tema complicado, pero sin voluntad e sin ganas e sin valor non creo que isto se solucione. Vamos así xa moitos anos, isto van pasando uns, veñen outros, volven outros, mareamos a perdiz e non se fan as cousas. Eu penso que, bueno, a xente que está nas mans del facelo debería de pensalo, e se non vale ou non está capacitada, pois que se vaya para casa. A nosa actitud sempre é como de axuda ou de colaboración, pero tamén cansa, aburre que vayan pasando os anos, que pasen as corporacións e que isto non se acaba nunca, non somos capaces de poñerlle rumbo. É o que, bueno, eu creo que é a opinión generalizada. E o que nos pedimos é que, bueno, pois que de unha vez, pois que entre todos, pois que se poñan a facelo o chollo. Eu penso que debía estar feito, xa. Pasa que algún político, o que lle interesa é o negocio dele, non é o negocio do plan, nin de nada, nin dos veciños, nin de nada. Porque isto perjudica a todos. Perjudica a todos, sí. Se o que queira vender un terreno pois non ten valor, o que queira facer unha obra está aí preso. Eu creo que nin é bo para nós, para os que temos material, para o constructor, incluso para o concello, porque tampouco ten os seus ingresos que debía ter. Pero, a mellor hai algún que non lle importa nin o concello, nin o veciño, nin nada. Igual lle interesa facer un negocio que algún día se fixer. No, pero bueno, iso ahora xa nin se pensa, non? Pero bueno, eu creo que máis é unha cuestión de interés, que non se prima o interés particular que o general, non? Eu digo, se hai que corregir alguna cousa, debese corregir en boa amistad con todos. O que non se pode é dicir non vamos a votar o plan, porque é que ademais un plan, claro, un plan nunca vai a contentar a todo o mundo, iso está clarísimo. Entonces, bueno, o que pasa é que hai que ter argumentos, hai que razonar, e se ti defendes algo que crees que está ben, bueno, pois habrá algún que non este de acordo, pero ti podes argumentarlle que ten que ser así. Poden arreglarse, eu miro ben que se... Non sei, é un pouco vergonzoso que vayan pasando os anos e vayan pasando e non se resolva. Pero si aquí en Gondomar, por desgracia, joder, é de película, eu non sei se o pueblo ten unha maldición, sei o que ten. Temos un autobús que ven de Vigo e deixa a xente en Vigo. Por que crees que pode ser iso? Na vida que estamos, pero a ver, dime a verdade. Unha señora maior que ven con un neno que adiante, que é vergonzoso. Aquí non hai un político que se molle. É triste dicirlo así. Pero nada, eu son testigo de que pasa por aquí algunha señora con un neno aí pola man, chovendo, con un día de calor como estes días atrás. Hai que ter un poquinho de conciencia. Se fora nai de algún
Cando vera con neno así por aí, ao mellor tiñan arreglado. Como a mamá de cada un vai en coche, ten coche, o feito que se pudra. Creo que non é así. A parte, é un prejudicio para o pueblo, porque o que ven comprar a Gondomar, se quer vir, e di, non, deixame mañufo, non vou ir andando a pé. É que é normal, iso miro máis parvo. Ben, é a nosa opinión.